Máis entrevistas, un placer recibir aquí pois nos nosos estudios a invitados e invitadas pois que nos achegan moitas cousas. Agora mesmo vamos falar dunhas grandes festas que se van a celebrar, pois van a comezar xa este domingo, e que o 23 de xuño pois é esa noite meiga, esa noite de San Xoán, pero en Calo pois xa se anticipan a este día. Comezan as súas festas de San Xoán de Calo o domingo 21, pero é que se estenden o martes 23, o mércores 24, o xoves 25 e o venres 26. É dicir, 5 xornadas de festa rachada para celebrar o San Xoán en Calo, no municipio veciño de Teo. Detrás bueno, que vou ensinar o cartel, a ver, aquí está, ¿no? Este pedazo cartel das festas de San Xoán de Calo, en Teo, no que, por certo, está Radio Líder Santiago, moitísimas grazas por incluirnos, porque teño aquí o meu carón, pois, a un dos responsables de toda esta gran festa rachada, que é Borja Otero, que é o presidente da Comisión de Festas, que está detrás pois de todo este traballazo para que nuns días pois podamos gozar deste cartel que vamos a desgranar, a comentar cada día todo o que vai pasar. Benvido, Borja. Hola, moi boas. Benvido e, primeiro de todo, parabéns polo traballo que hai detrás da Comisión de Festas de Calo para sacar adiante pois isto 5 días de grandes festas no municipio veciño, en Teo. Efectivamente, é moito traballo. E, bueno, agradecervos a vos tamén a oportunidade de darnos esta visibilidade. Xa sodes da casa, un saludo a Álvaro e máis a Ángela, que non están. Que non están neste momento, efectivamente. Pero nada, gracias a eles que sempre nos botan unha man tamén. Bueno, temos que dicir que nesta entrevista iba a participar tamén Pablo de Viper, que é unha das empresas tamén volcada pois coa Comisión de Festas, non, para que poidamos pois gozar deste cartel que finalmente pois non puido asistir, pero que como se estivera aquí. Efectivamente. Borja, contanos, o domingo xa comeza a festa en Calo, esas festas de San Xoán en Galicia, pois é a noite meiga o 23, pero en Calo se anticipa a festa o domingo 21. Sí, arrancamos ca segunda festa do colesterol, que tanto éxito tuvo o ano pasado, con un plato que lle encanta a todo o mundo, que son patacas fritas, ovos fritos e chorizo frito. Sí, colesterol hai. Efectivamente. Nada, aí teremos a unha nova disco móvil, que é Son de Festa, con DJ Sonic. Faremos desde a mañán hasta que o corpo aguante. Porque, a ver, esta é a segunda edición desta festa do colesterol, non? Que se vai celebrar a partir das 2 da tarde. Vale, entón, a ver, patatas fritidas, ovos fritos e chourizo. Como é isto? O sea, tes que coller un ticket para... Sí, chegas ali e dis que, bueno, que queres a ración. Os meus compañeiros atenderante para... Si, non se leva ticket nin nada, chegas ali, pídelo e xa te dan o momento. É de balde? No, vale. A 8 euros a ración. 8 euros, ben, perfecto. E como foi o ano pasado? Porque se a segunda edición, pois foi un éxito. Sí, o ano pasado efectivamente foi un éxito. Tuvemos tamén que agradecer a colaboración dun programa da Televisión de Galicia, que nos veu cubrir o directo, que era bueno, que é a Hora Tarde Piaches, que seguramente volvan este ano tamén. E despois, como gran novedad, como xoga a selección española ás 6, nas pantallas da disco móvil proxectaremos o coincide, partido. Claro, coincide día de partido. Sí. Nada millor que nesa sobremesa, despois desa festa do colesterol, que ver o partido de España nesa pantalla, claro. Efectivamente. Ben, entón, recordando, comezan este domingo ás 2 con esa macro sesión vermú con Tardeo, esa festa do colesterol, e a disco móvil Son de Festa con DJ tamén. Sí. Ben, e despois
hai un día de descanso, o luns, De relax. de relax, despois desa festa do colesterol, para prepararse pois, para outra festa, que é a do 23, na que pois, as sardiñas non poden faltar. Efectivamente. Arrancaremos sobre as 7:30, 8 da tarde, a preparar a gran sardiñada, o que lle dá a alma a esta festa, que é o San Xoán, e ás 12 teremos a tradicional queima da cabra vella. Que é isto? Da tradicional queima da cabra vella, para a xente que non o sepa. Pois nada, nós preparamos unha fogata que pode ter sobre 8 metros por 3 de alto, e diseñamos unha cabra que nola fai un veciño dali do lado, que tamén lle agradezo, que leva sobre 30 anos facéndonos a cabra. As anteriores comisións, máis a nós, sigue colaborando igual con nós. E a partir das 12 que plantamos o lume, a fogata, arda a cabra, e seguramente haxa fuegos de artificio, e despois arranca totalmente a festa con un grupo bomba e o DJ Marcos Magán de Verbena FM, que tamén é un gran colaborador noso. Son coñecidos o Grupo Bomba e DJ Magán nas festas de Calo. Efectivamente. Ben, despois desa gran sardiñada, pois, de todo o que conleva esa noite meiga, chega o mércores, que é o día de San Xoán, que como se vai celebrar en Calo ese día? Nada, este ano temos a sorte de que é festivo autonómico. É verdade. Pensamos que pode ser un día con moitísima xente. E nada, habrá actos religiosos como sempre, actuacións da banda de música da Sociedade Recreativa de Calo, que tamén colaboran con nós, e despois xa a sesión vermú co dúo Ibiza, e despois xa pola noite, a partir das 11, ven a Mega Impacto con DJ Nian Boy e a Orquesta Marbella, para baile para todos os gustos, tanto para xóvenes como para máis maiores. Baile para todos os gustos e ata altas horas. Efectivamente. Ben. Despois deste mércores, este día de San Xoán, chega o xoves 25, que continúa a festa en Calo. Efectivamente, continuamos igual, actos religiosos, ás 2:30 siguen con actuacións da Sociedade Recreativa de Calo, e despois entra tamén un dúo, que é o dúo Matices, e xa pola noite viranos o grupo Atenas e a Gran Panorama City. Grandes orquestas nas festas de Calo, Sí, a verdade é que sí. Sí. E moito traballo detrás. Agora falaremos dese traballo, pero que nos queda todavía un día, porque que son 5 días pois repletos de actividades, de música, de cultura, de gastronomía tamén, pois vamos coñecer que é o que nos depara o venres 26 de suño, Borja. Pois nada, o venres 26 habrá actos religiosos, como non, e logo tocará o grupo de banda de gaitas tamén da Sociedade Recreativa de Calo, e logo teremos un dúo, que é o dúo Reflejos, e logo xa pola noite acompañarános a disco móvil Mega CDC con Martín Díez e Marcos Magán, que de feito ese día Marcos está de cumpleanos e quería celebrar con nós. Sí, así o vai celebrar. E despois a Orquesta Olympus. Outra gran orquesta galega, e que o cartel pois está repleto de grandes citas para estes 5 días. Hai moitísimo traballo detrás. Cantos meses, Borja? Todo o ano. Todo o ano, o sea, acaba unha festa e xa pensas na seguinte. E xa estades a pensar na seguinte, aínda que tamén fixestes ao longo do ano tamén outras festas, como o Escalofest. Efectivamente. Bueno, que non parades. Non paramos, na comisión de festa non parades. Non paramos. Canta xente conforma a comisión de festas de Calo? Nada, a ver, a comisión de festas en sí somos sobre 6 personas, pero agradecer a toda esa xente que ano tras ano nos piden nas aldeas, porque sin eles é un traballo que nos saca a nós. O sea, é un traballo que non está pago, pero que a xente de Calo si colabora, e despois, a parte de todo eso, facemos o que é o libro da festa con empresas que colaboran directamente con nós. Que está aquí, oi, este libro da festa. Evidentemente, pois hai un montonazo de empresas, porque cantas empresas máis ou menos pode haber no libro? Non o sei.
pero moitas, moitas. Moitas, Sí. máis de 100, Sí, bastantes máis de posiblemente. 100, porque sacar adiante pois un cartel como este, pois supón moito esforzo de toda a xente que conforma a comisión e que aquí en Radio Líder Santiago nos gusta sempre pois dar voz ás comisións de festa porque fan un traballo impresionante no seu tempo libre para que ao final pois todos e todas podamos disfrutar deses días de festa e que ese tempo pois que eles se quitan para facer pois para estar coa súa familia ou simplemente para descansar ou facer calquer outro tipo de cousa e que é moi valorable pois todo a implicación e traballo non que realizan as comisións de festas respaldadas pois por empresas, por entidades e tamén polo Concello. Efectivamente. Polo Concello de Teo que tamén participa nestas festas. Sí, colabora cedéndonos todos os medios que ten posibles e despois en dispositivo de seguridade tamén nos botón a man porque con esta afluencia de xente é importante ter un amplio dispositivo de seguridade e nada, todo é a base de traballo. Canta xente se puido chegar o ano pasado a cita para facernos máis ou menos unha idea? Pois penso que no último día que foi o máis fuerte que estuvo a París de Noia andaríamos cerca de 5.000 personas. Este ano, ademais, que temos ese festivo autonómico, pois as previsións seguramente serán que se achegue pois máis xente, non? Sí, ademais co tempo que ven, que penso que vai ser moi bo, con moito calor. Sí, é verdade. Vai estar unhas noites espectaculares. E Borja, como facedes para reunir os cartos para este pedazo cartel? O sea, vendendo, solicitando, supoño que colaboracións polas casas, non? A vontade que queira dar pois cada veciño ou veciña. Como é todo o traballo que realizades? Nada, todo é a base de traballo, como a palabra di. Esa xente que vai porta por porta pedindo, máis ou menos danos sempre igual, como ano pasado, ou hai algún que di, oye, pois eu douche colaboro máis este ano, e despois o libro, obviamente, é un fondo moi grande, e despois empresas, neste caso, que vai para a automoción, si a fixo unha aportación bastante significante para diseñar este cartel que foi diseñado a carta, o sea, queríamos un cartel tanto para a xuventú como para a xente de edad a que realmente dá. Claro. A xente de edad é a que nos aporta esa cuota, non a xuventú. A xuventú despois ben e consume na barra. O sea, a xuventud, a xente moza costalle máis pois dar esa vontade, non? Sí. Durante o ano, pero sin embargo sí que pois cumpren na cantina, o día da festa, pois comprando, por exemplo, eses 8 euros da festa do colesterol, que 8 euros non son nada, non son nada para todo o que se vai servir aí, patatas fritas, ovos, chourizo, bueno, e sobre todo para pasalo en grande, non, con todos os veciños e veciñas. Sí, efectivamente. Claro, e ademais é que supoño que pois unha festa destas características a organizade xa dun ano para outro, non? Porque contactar con todas estas orquestas pois para fixar no calendario para o ano que ven, pois que isto se fai con moita antelación. Sí, de feito, non está cerrado o cartel do ano que ven, pero si están moitas reservadas, porque o tirón que teñen estas orquestas, se non as reservas con moita antelación, non as tes. Claro. Pois, Borja, recórdanos así por se hai algún ointe que se acaba de incorporar de maneira moi rápida o que vai haber nestes 5 días nestas festas do San Xoán en Calo, no municipio veciño de Teo. Vale, pois nada, un repaso moi rápido. O domingo 21 arrancamos cunha macro sesión vermú e un tardeo, que é a segunda festa do colesterol, con patacas fritas, ovos fritos e chorizo frita, un módico precio de 8 euros a ración, e acompañará-nos a discoteca móvil Son de Festa con DJ Sonic. Logo o 22 facemos un pequeno descanso e o martes 23 xa arrancamos ca gran sardiñada e tradicional queima da cabra vella e acompáñanos Grupo Bomba e DJ Marcos Magán. Xa o mércores 24 teremos sesión vermú como todos os anos e a noite ca Mega Impacto con DJ Nian Boy e a Orquesta Marbella. O xoves 25, sesión vermú como todos os anos,
e pola noite o grupo Atenas e a Panorama City, e o venres 26, despois da Vermú, arrancaremos xa pola noite ca Mega CDC con dous DJs, Martín Díaz e Marcos Magán, e a fabulosa Orquesta Olympus. Bueno, pois un cartelazo con grandes orquestras, DJs, disco móvil, tamén con participación importante do texido cultural local, non? Sí. Pois coa banda municipal de coa banda de música, cos grupos tradicionais que van encher pois estes 5 días de festa, o domingo 21, o martes 23, o mércores 24, o xoves 25 e o venres 26. Borja Otero, presidente da Comisión de Festas de Calo, parabéns. Moitas gracias. Parabéns a toda a comisión por o traballo que hai detrás, e que vaya todo de maravilla nestas festas, que desfrutedes moitísimo, porque tamén ten que haber tempo para desfrutar, verdad? Efectivamente, pues, nada, a vos agradecervos que nos invitarades a presentar o noso cartel e a darlle esta visibilidade que lle dades. Grazas, foi un placer, Borja. A vos.